onde se inicia a senda verde do río Farelos. Como vedes, aquí temos unha pizarra, que tamén non é símbolo do noso pueblo, pero bueno, é da comarca. E hai un indicador, pois, o recorrido que hai feito. San Julián é onde está a iglesia de San Julián en Portela, que é o que aconsello eu, sobre todo se veñen nenos pequenos, porque isto é a distancia de subir. Depois, baixar, pois é o dobre, claro. Depois aí iríamos hasta a presa de Córgomo, a Madre da Agua de Portela, que é onde fain os veciños de Portela a romería. Depois xa seguiríamos para arriba, os Prados da Cabeza, o Lameiro, que xa arriba en Córgomo, onde tamén ten os de Córgomo que facían antiguamente unha romería ali. E depois arriba, que é onde nace o Farelos, cae unha fervenza que nós chamamos de a Chapacuña, que fai Y, ali únense dous arroyos. E claro, as distancias sempre son contar de o subir solo, o baixar é outro tanto. Pero o ideal con rapaces, os tres primeiros quilómetros para arriba, é o ideal, os nenos marchan máis contentos, sinten algún paxariño, sinten o arroyo, algúa silba mellor tamén nos arrabuña. E nada, despois xa pa xente máis eso que vos dixen antes, pois hasta a Madre da Agua en Portela, que son 6 km, e ali fixemos outro puente e volta para baixo. Vamos a comenzar a facer a senda verde do río Farelos e temos con nós a Carlos López Gudiña. Contanos, bueno, un dos artífices xunto con outra xente desta ruta. Contanos, Carlos, por que esta ruta, quen a fixestes, de quen foi a idea, como surgiu todo? Pois buenas tardes. Como ben dices, eu son o que máis se ve por aí, pero ao meu lado hai outros 5 rapaces de aquí do pueblo, que os vou a nombrar para que non se sintan que non son nombrados. Pois é o meu sobrinho Carlos, o Juan, o David, o outro David, o Chicago e o Luisito. Nada, isto comenzou casi sendo unha loucura, porque en realidad é unha loucura. Pero bueno, a loucura que che gusta sempre sempre ben recibida. E nada, empezamos aquí polo arroyo, levamos aí todo por riba, pois, 9 km. O que pasa co que eu, cando me preguntan pa facer tal, sobre todo con críos, os 3 primeiros km, e 3 baixar son 6. E se queres un poquinho máis, xa se suba hasta Portela, que son outros 3, xa son 6. E 6 de baixada, 12. Que xa tamén está moi ben. E nada, vamos empezar aquí na entrada. A entrada, pois, está no barrio de Samos, onde hai un parque infantil aí no lado, aí onde aparcar, e aí está indicado. E nada, que veñáis a visitar. Hoxe vamos a facer un recorrido polo primeiro quilómetro, vamos a visitar a Poza da Bruxa, e vamos a visitar, hoxe non, porque queda un poquinho desviada polo tempo que temos, ao que é a Cova dos Mouros. E depois vamos seguir hasta o quilómetro 1, que é onde está o primeiro puente sobre o río. Por vamos de dar esto a senda do río Farel, oye, xa vemos o que, bueno, porque eu teño que decir que veño unos días antes para mirar como estaba. Esas pedras, quen pon esas pedras que hai ao largo de toda a ruta? Pois, que las pon, non sei. Pero máis ou menos podes imaginar que las pon. Podo imaginalo. Sí. Empeza por cara e termina por los. Bueno, pode ser. E vai nos acompañar a perriña. Sí, a perra ven porque eu subo durante a semana de... Aí está outra acompañante que vamos ter. Sí. Hola. Vamos, dona. Aí é dona. Sí, vamos. Pois vamos aló. Venga, dona. Eu de 7 días subo 5, como mínimo. Polo menos hasta o quilómetro 3, casi todos os días. Bueno, va. Porque hai que decir que Carlos non para de camiñar. No, venga, dona, no. Vamos. E o día que pare, malo. Carlos, contábanos que isto que estamos vendo ahora era todo monte, vemos aí máis pedriñas. Sí. Bueno, pois aí, como vedes, é unha poza pequeniña, que sei que ven dous ou tres rapaciños pequenos de aquí do pueblo, veñen e métense aí. Pois ben bonitinha, non sei, Sí. Vamos a seguir un poquinho no camiñar. Decirnos que este camiño abrístelo todo vos. Este camiño aquí ahora, os primeiros por 200 metros, no, xa era un camiño que había antigamente para ir a algúa huerta por aí, pero bueno, xa estaba casi de poder pasar a pé malamente, e agora, como vedes, pois camíñase perfectamente. Bueno, temos que decir que os que viñamos o primeiro día, viñamos polo outro lado, por aí, e que tamén é super chulo. Non está tan ben como este camiño, pero... E agora, cando entramos aquí, pois, cando empezamos con isto, aquí non hai casi cobertura de móvil. Entón, pois, dixemos, coño, mira, que ven aquí un cartel de que a xente sepa que aquí non hai wifi.
pero pode encontrar silvas, ervas, toxos e polo menos paz, é o cantar dos paxariños. Bueno, vemos aí que outras pedras. Cando hai pedras é que algo está pasando, ou non? Non, cando hai pedras, pois, moitas veces... E cando ti se chantaxaba? Non, para señalizar o camiño, sí. Agora, como vedes, estamos chegando xa aquí onde se colle pa Poza da Bruxa. Tamén temos aí un indicador que señala a Poza da Bruxa, está a 50 metros de aquí do camiño. E vamos a visitar porque vos ha de gustar. Carlos, xa vamos vendo que está todo cho de lacitos. Bueno, sí, porque tamén, como a cabeza dicen que non para, como si isto era unha poza da bruxa, pois pues, entonces as bruxas non sempre son malas. Tamén a veces fain cumplir os deseos. E ocorreu-se nos poñer aquí unha pedra que diga que se atas un lazo e pides un deseo, a veces cúmplese. Hai aquí unhas conchinhas. Sí, hai conchinhas. Si non, a xente vai traendo... Vai traendo cousas, sí. A xente que ven aquí vai deixando cousinhas. Ten me dito alguén que teño visto polo barco, dicindo que cago en tal, tuve que cortar un cordón dun zapato para atar o lazo. Me cachis. Así que mira. E aquí chegamos á árbore que está toda cheiña de lazos. Contanos un pouco... Ya está a poza da bruxa, como vedes. Ele hai unha bruxa colgada, depende do día, gírase dunha maneira ou gírase doutra. A xente, pois, tamén suele traer algúa pedriña, con algúas frases dedicatorias. Cando encuentres algo sin buscarlo, é lo máis sincero e duradero que existe. Bueno, está ben. Sí. Oye, o que me... Pa pouca auga que hai, e que traía tanta auga, é... E que este cacho sí que trae. Tamén me preguntabas por que o Pozo da Bruxa. Sí. Pois o Pozo da Bruxa, eu cando era pequeno e os rapaces de aquí de Arcos, aquí como se había un pozo máis profundo, aunque hoxe case non trae caudal o arroyo, aquí eu cando me baño, que me baño case todos os días que subo, pois case cubre. Que cago en tal. Que pasou? Carlos, me parece que é cousa de bruxas. As bruxas debían querer que te puxeras cara donde elas, porque por dúas veces se nos cae o micro. Contanos a historia da bruxa. Pois a historia da bruxa é moi sencilla. Nos, cando éramos rapaces, pois subíamos ao arroyo a bañarnos e a coller algo a truita. As nosas máis, para meternos medo, como éramos chavalucos, non é como hoxe non ten medo a nada. Pois dicíanos que aquí había unha bruxa. E a verdad que cando viñamos, sempre aquí nos dábamos unha sensación de algo. E agora, pois, ao iniciar a ruta, dixemos, coño, pois hai que recordar tempos de vai 50 anos. A poza é unha poza natural entre Louxa, que é moi chula. A poza é todo pizarra, sí, é todo pizarra, e aquí na esquina ten unha profundidade casi cubre, que eu baño-me, agora xa din por finalizada a campaña de baño, pero que casi cubre. E claro, acondicionamos un pouco, limpiamos o alrededor, para que a xente que veña, pois, que disfrute do sitio. O árbol este é precioso, as raíces por encima, a verdad que nin feito de por facer. E o dos lazos, pois, sabendo, ves como está. E o dos lazos, a xente entregase, Bueno, nos agradecemos que... Continuamos, dice... Carlos. Sí, vamos para arriba logo. Por deixamos a Poza da Bruxa, vamos a dar outra... Pois, hasta... Carlos, eu non estou en tan boa forma como ti, vou calar porque non podo xa, contame. Xa te vexo que se conta alentar. Pois nada, aquí estamos xa no cruce donde está a Cova dos Mouros. Tamén está señalizada, 300 metros, máis ou menos, eu tampouco é exacto. A verdad que é digna de ver, porque é moi bonita e ten a súa historia tamén. Que historia ten a Cova dos Mouros? Pois a Cova dos Mouros, a historia que ten, que dicen que era dos Mouros. Según dicían, o día de hoxe no pueblo xa non existe naide que o certifique. Pero falábase que comunicaba desde Arcos ao Mazo. O que pasa que despois, coas viñas por encima e tal, fundiuse, entrase nela sobre unhas 100 metros. Bueno, mandarnos fotos. Sí, xa che mando fotos. Vaya cousa bonita isto, Por felgos, aquí vai unha canle de rego. Sí, pero isto que ves aquí foi tamén traballo dos romanos. Os romanos chamolle os meus compañeros e a min, porque aquí casi non se pasaba, e tuvemos que traer terra, meter unhas paus, e bueno, quedou bonito. Porque agora non se vei, pero cando é que hai luz, cando dá o sol, mira, aquela pedra que ves ali, vense unhos ollos e unha boca, veila, agora malamente xa sin luz. Aquela pedra a grande, que é como un cocodrilo. Non lleves unha boca por baixo e os ollos. Pero é como un cocodrilo.
De todas formas, eu digo que hasta aquí o que levamos andado había algo de carreiro malamente. Ahora desde aquí para arriba, pois xa é todo mal nosa de pico e pala e desbrozadora. Vamos para arriba. Que hai aquí? Este trozo de escaleira, a xente cando ven, pois dice que estaría aquí, pero esta escaleira, tal como a ve desde as pedras e todo, esta foi feita por nós. E aquí o que máis funcionou foi o que chamamos o ingeniero Juan. E por que funcionou o ingeniero Juan? Porque se dá moito fazer escalóis. Amigo. E aquí, como vedes, tamén hai unha pequena cova. E aquí, cando foi o primeiro que viñemos, encontramos aí unha pedazo culebra de la óspera. E desde que trouxemos un lagarto para aquí, pois xa non volveu a culebra. Entonces, esto é ben chulo, eh? Este cacho aquí é moi chulo. E se está un día que este un poquinho así de chubisquear, que hasta parece que brillan as ervas, oh. E tú, como se non tiñas pouco traballo, aí a facer, veña a facer montículos. Están tamén ben chulos. Este ben chulo. E a xente respeto aos Carlos. Sí, sí. Algúa vez teño visto algún caído, pero o aire tamén traballa. Entonces, non está pegado, non está nada. Simplemente colocando pedra sobre pedra, intentando que fagan equilibrio. Porque nesta vida trátase de equilibrio. Onde estamos chegando? Contame. Pois estamos chegando ao quilómetro 1. Como vedes, está señalizado aí. Aquí o quilómetro 1, cando iniciamos a ruta no ano 2019-20, pois aquí fixamos un puente cos árboles que había caídos. Pero claro, a madeira, aos 2 anos, pois xa nos pudriu e houve que agora trouxemos unhas vigas de ferro, que tamén foi traballo de romanos, porque entre o meu sobrinho Vázquez, o Juan e eu, trouxémolas pois, como 500 metros ao carrelo. E pesarán cada unha 100 e pico quilos. E nada, ahora xa un puente que xa para uns anos hai. Fixemos a placa de como se chama a zona esta, e que chamase a Ribeiriña, feito por veciños de Arcos, un corazón, porque as cousas teñen que facerse con corazón, é sin interés, porque se hai algo de interés, xa se fastidiou a cousa. E fixemos tamén aquí outra chima de pedras, un sitio para descansar, tamén hai xente que agora aparecen cousas, pois traen algúa pedra, a noso todo o que traigan e non teña lemas de discordia, pois parecenos perfecto. E mentre respeten, non? Non, sobre todo que se tú traes unha pedra que poña un eslogan ou que poña o queira, que non sea ofensivo para naide. Por bendito teu sobrinho día que te retou para que fixerades isto. Esta ruta continúa 8 km para arriba. Sí, nos estamos no quilómetro 1, pero ahora para arriba podríamos seguir hasta o quilómetro 6 perfectamente, que era en Portela, e ali cruzaríase un puente como este, que tamén fixemos ali. Aquel foi non máis fácil, porque aquel casi accedemos co material nunha camioneta. E despós podríamos seguir para arriba, que xa o temos limpio, pero non damos para máis. As axudas dos organismos, pois xa sabes tú o que hai, tarde male nunca. E requisitos e papeleo. Reclamades un recoñecemento para o camiño? Nada, non reclamamos nada, non reclamamos, o único que reclamamos é que a xente que veña que o disfrute, que se lle gusta que comente que lle gusta, se vei algúa foto para fazer e comentala de que lle gustou, nos encantados. Os reconocimientos e desas cousas, esas son pois que viven deso. Nos como pon aquí, feito por veciños de Argos con corazón. Que é o que nos interesaba, que a xente sepa que isto fixemos porque nos gusta e queremos o pueblo, queremos que se nombre o pueblo. Pois moitas gracias por traernos aquí, vámoslo compartir para que todo o mundo sepa e sobre todo que os que veñan, que respeten. Sí, sí, non temos queixa, non temos queixa absolutamente ninguna. Bueno, pois millor. Sí, porque eu tamén ando moito polo monte e os que andamos polo monte, pois gustanos que as cousas estén bonitas, ao contrario, se ves algo caído, levántalo. Moitas gracias. E nada, emplazo-vos que fixemos 1 km, polo menos hasta o 3 km. Perfecto, vale. Outro día. Pois veña, boas tardes. E neste paraxe idílico, escoitamos o son da auga, que é o único que se escoita cando se está calado. E vou me calar xa